10:27 hemos hablado con rectores de 2 de las 3 universidades gallegas y tenemos también representación en nuestra mesa en esta noche aquí en La Otra Vía de profesores, de personal de administración y servicios, investigadores y también, por supuesto, estudiantes. Así que vamos a abrir de nuevo esta mesa saludando en primer lugar a Antonio Pérez Casas, es miembro del Consejo de Gobierno de la Universidad de Santiago de Compostela. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Buenas noches. Nos acompaña también Justo Arines, es vicepresidente de la Asociación de Investigadores del programa Parga Pondal, investigadores por lo tanto también. Hemos hablado de I+D+I, luego veremos en qué se quedan los fondos que van a para investigación. Hola, ¿Qué tal? Muy buenas noches. Los estudiantes representados hoy por Brais Fortes, que es responsable nacional de los comités. Brais, ¿qué tal? Muy buenas noches. Muy buenas noches. Y hablamos con un profesor también, es Marcelo Maneiro, profesor de Química Inorgánica en la Universidad de Santiago, en concreto en el campus de Lugo. Así que miramos también a otro de esos campus que tenemos en Galicia. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Bueno, hemos tratado de pintar el panorama de la universidad en Galicia, de la mano de los rectores tanto de Santiago como de A Coruña, pero me gustaría que nos ayudasen ustedes también a tratar de darle otro punto de vista, que nos expliquen desde el punto de vista del personal, de los investigadores, de los estudiantes y del profesorado cuáles son los problemas que atraviesa ahora mismo la universidad aquí en Galicia, que en muchos casos son comunes, como veíamos y como han explicado los propios rectores, a los que viven también el resto de las universidades en España. Pero pensando, por ejemplo, en la Universidad de Santiago, y comienzo por usted, comienzo por Antonio, ¿cuál es el problema principal que cree usted que atraviesa la Universidad de Santiago? Ni moito menos son tan optimista como o reitor Casares. Creemos que ha contado unha película un pouco distinta da real, non? A situación da universidade é unha situación moi mala, tanto no tema financeiro, que non fomos capaces de cubrir estes anos, básicamente por falta de ingresos públicos, non por outro motivo principalmente. Non é un problema de xestión interna, é un problema de que non hai fondos. De que non hai fondos de recursos, un 19% menos de recursos públicos en los últimos 6 anos. Eso sí, bueno, 5 anos. Eso é moitísimo, máis tendo en conta que o noso valor que temos como universidade é o coñecemento, e o coñecemento son persoas. Por lo tanto, os recursos públicos se utilizan en pagar salarios que a maioría do gasto universitario. Un desconto un 19% significa unha perda de capital humano enorme. E aquí quero decir, que tamén é importante, os rectores falaron da tasa de reposición. Si no caso do profesorado é un 10% que claramente é insuficiente, no caso de PAS é un 0%. Non hai reposición. Non hai reposición de persoal desde os últimos 4 anos. Prácticamente, 3 anos formalmente, 4 anos en la práctica. E isto está implicando que moitos servizos da universidade están actuando con moitas deficiencias. Deficiencias graves en a atención de laboratorios, en a atención de docencia, en a atención de elementos técnicos. Eu sou responsable da rede da universidade, temos verdadeiras dificultades para actualizar o equipamento, pero así podemos seguir en todo. E temos en conta que ademais é que o persoal da Administración e Servizos da Universidade de Santiago e de Vigo, Coruña tamén igualmente, é un persoal moi plural, que atende 1000 cousas, desde a internacionalización, como pode ser el tema de Erasmus, etcétera, pode atender la transferencia de tecnologías, atendemos elementos técnicos, laboratorios. Menos docencia, prácticamente claro, todo. Por eso digo y precisamente la ausencia de reposición en áreas tan estratégicas para la universidade, con ese nivel de profesionalización que conseguimos nos últimos anos, é un verdadero desastre. Y por eso la verdad que nos costa entender que se puede ser optimista. Efectivamente, se fai todo lo que se pode con los recursos que temos, pero os recursos son insuficientes claramente para o tamaño da universidade e dos servizos que nos comprometemos a facer coa investigación en Galicia e coa docencia. Precisamente esa taxa de reposición, quero preguntarlle a Marcelo, xa que imos con esta cuestión, porque dicía precisamente o rector de Santiago que de 60 e tantos profesores só se puderon sustituir 6. E nos dicía antes un dos estudantes cos que falábamos esta semana na Universidade de Santiago que hai, mesmo plazas que non se cubren. Por lo tanto, non hai tampouco renovación, non é simplemente que poda haber un problema puntual de docencia, senón que a universidade, digamos, que non muda. O problema da reposición é un problema grave, é dicir que aí temos polo Real Decreto unha limitación de que solamente un 10% da xente que se xubila ou que deixa o posto pois pode ser reposta, e iso hai no que cumprir sí ou sí, porque digamos que de feito a propia universidade intentou en algún momento contratar algún profesorado e dende o Ministerio e desde a Xunta comenzaron a moverse para presentar uns recursos nos tribunais e entón é unha taxa de obrigado cumprimento. Claro, iso lévanos a que hai que buscar
outras alternativas, hai outros profesores de outras áreas ou hai profesores da mesma área que se cargan con máis horas das existentes, o sea, evidentemente estáse buscando alternativas para que finalmente se dean esas clases, pero durante esa procura de alternativas pode haber rapaces ou, bueno, alumnado que non teña esas clases e, por outro lado, a calidade da docencia tamén se pode ver de alguna forma afectada, sí. Os fondos, polo tanto, son o problema principal. Logo falaremos dos fondos para as becas, pero para os investigadores, escoitábamos antes a Xosé Luís Armesto, o reitor da Universidade de A Coruña, dicir que sen fondos e sen inversión para investigación, desenvolvemento e innovación, o famoso I+D+I, dende logo non vai haber unha universidade pública sostible. Bueno, a ver, yo quería por lo menos hacer dos comentarios y uno es que somos investigadores porque el programa se llama para investigadores, pero no somos los únicos. O sea, realmente los profesores de esta universidad investigan todos, no es que sea cuestión nuestra, ¿no? Y por otra parte los investigadores somos profesores porque también damos clase. Entonces, por no distinguir investigadores, profesores, sino que somos como un grupo, formamos parte de la universidad, yo en mi caso de Santiago, otros compañeros míos de otras universidades, somos PDI. Profesorado, docente, investigador, ¿no? Quería también hablar un poquito de la tasa de reposición porque desde el punto de vista de la investigación, de un investigador de un programa de captación de recursos humanos que termina contrato y que esperaba, porque en un principio se le dijo que tenía posibilidades de estabilizarse en una universidad, ahora mismo la tasa de reposición, reponer es colocar algo cuando se acaba, se está usando para promocionar. Como yo comentaba hace poco en un debate, promocionar es que yo en vez de coger un tetrabric de leche y lo repongo en mi despensa, cojo el tetrabric, le echo Nesquik y lo convierto en un colacao. Eso es promocionar la leche a colacao, ¿no? Entonces, realmente entendemos que la reposición es reponer, no promocionar, ¿no? Y después, claro, si a mí o a mi grupo de investigación, el dinero que vamos consiguiendo y que la universidad nos daba por conseguir fondos, de repente la universidad decide que necesitamos ese dinero y nos lo quedamos, de repente ese dinero que usamos para contratos, para pagar folios, para pagar tóner, nos quedamos sin él. No podemos ir a congresos, no hay dinero de proyectos, cómo transferimos nuestro conocimiento. Entonces, en investigación sin dinero no se puede hacer nada, pero en docencia tampoco, porque en la facultad en la que yo estoy tenemos que vivir con un presupuesto de 3.000 euros para material. ¿Cómo podemos dar una docencia sin dinero? O sea, que estamos tanto en docencia como en investigación muy mal. Se lo voy a preguntar al que está del otro lado, al que se pone del otro lado de la mesa para recibir esa docencia, esa información que da un profesor o que da en este caso también un investigador, porque me imagino que la falta de fondos que ellos tienen, vosotros la notáis también. Claramente, é dicir, o estudantado, por desgracia, é onde confluen todos os problemas da universidade. É dicir, o estudantado somos a maior parte da comunidade universitaria son estudantes, e aí é onde desembocan todos os problemas. É dicir, se os docentes teñen problemas a hora de ter material, o estudantado non vai ter un ensino de calidade. Así o vemos tamén con calquera problema que teñan eles deste tipo, non? Pero, bueno, o estudantado, como dicía, é dicir, confluen todos os problemas. É dicir, se non hai material de paz, non hai material de profesorado, non hai material para os propios estudantes para poder realizar prácticas, é dicir, non se poden xerar coñecementos e contidos, non? É dicir, se as infraestructuras non son suficientes ou non se arranxan realmente, comentaba Casares antes, non? O tema dos problemas coas goteiras en Santiago, non? Ben, hai universidades que sí que teñen moitos anos, pero hai universidades novas que realmente... Hai que decir que Brais estudia en Vigo. Sí, pero, decir, en este caso, en Vigo tamén tedes problemas deste tipo? En Vigo corre exactamente o mesmo problema en certas facultades, é dicir, son universidades igual máis novas que a de Compostela e os problemas existen igualmente, é dicir, realmente igual non ten fondos a propia universidade, mas non ocultemos os problemas que existen en realidade nas nosas universidades. Igual, é dicir, o estudantado seguimos a ter problemas con moitos máis temas, non? As bolsas son un deles, as taxas son outros, que tamén eu tamén discrepo con Casares, non? É dicir, pode haber que as taxas puderon cancelarse o seu aumento durante 2 anos, pero é dicir, que podemos ter as taxas máis baratas de todo o Estado, pero é suficiente, é dicir, os estudantes poden pagar esas matrículas, poden desplazarse, hai realmente algunha bolsa que nos pague o transporte, nos pague, é dicir, realmente se non podemos pagar esas taxas, aínda que sexan as máis baratas do Estado, non teñen por que ser boas. É o conformismo polo conformismo, na miña opinión. Bueno, as taxas efectivamente son as máis baratas do Estado, están conxeladas por segunda vez, pero si me gustaría preguntar canto custa aproximadamente por facer unha media, depende evidentemente da rama, mesmo da rama, depende da carreira, pero aproximadamente canto pode costar unha primeira matrícula? Se falamos dunha primeira matrícula dun ensino técnico, pode rondar os 800-900 euros. Se falamos dunha de
das chamadas letras podería estar en uns 600, 700. Esto en primeira matrícula, En primeira porque logo matrícula, comeza claro. a subida. Por suposto, que o que comentaba Casares, este ano probablemente non se suban as sucesivas, mas o anterior sí que se subiron as sucesivas e no anterior tamén. Realmente agora mesmo, con a segunda ou a terceira matrícula, dispáranse os prezos das matrículas, e unha cousa que tampouco cubre a bolsa en ningún momento. As bolsas, as persoas que levan bolsa, en ningún momento iban a cubrir as segundas ou terceiras matrículas. Por tanto, van a ter un problema a hora de pagar os seus estudos, fora probablemente das súas casas, ainda por riba. Si me permites, sí. Sobre as tasas hai un tema además moi importante. Galiza, efectivamente, é das tasas máis baixas do Estado, pero ha sido a custa do propio orzamento da universidade e do propio orzamento destinado aos alumnos. Quero recordar un episodio realmente triste que ocurrió no ano 2013. No 2013 saiu a reducción de 20 millóns de euros no orzamento das tres universidades, nos orzamentos xerais da comunidade autónoma, e en eses orzamentos 15 correspondían a salarios dos traballadores, sufrimos todos como outros moitos funcionarios legalmente, por sorte ahora estamos ganando las sentencias que nos van a devolver parte de sus salarios, pero 5 millóns era por la previsible o la prevista subida de tasas exageradísima que se veía en esos orzamentos para os estudantes. Eso se aproba o 28 de febreiro no Parlamento de Galicia. En maio, o señor presidente dice que congela las tasas porque la situación económica y un acto de populismo, pero os 5 millóns de euros nunca se los devolvió a la Universidad de Santiago, ni a la de Vigo ni a la de Coruña. Es decir, que la financiación y o sexto que todos exigíamos de que la congelación das tasas se realizara fue, aparte, una política social correcta, pero a costa das propias universidades. Ao final, a costa dos propios estudiantes que perderon 5 millóns de euros previstos en os orzamentos. E iso se repite ano tras ano. Es decir, non pode ser que a política social que debemos realizar e que estamos todos de acordo de congelación de tasas, de reducción para permitir que o noso estudiantado pueda acceder á universidade pública, se a costa da propia calidade da universidade pública. E isto está ocurrindo en políticas claramente populistas que están facendo hoxe mesmo o presidente da Xunta. Bueno, hablando de políticas, a mí me gustaría hablar también de esas bolsas que citaba, esas becas que citaba ahora Brais. Así que como ha cambiado Paula totalmente el sistema y el de aportar esos criterios a la hora de acceder a una de esas becas, si lo veíamos en los estudiantes con los que hablabas tú misma esta semana en Santiago, me gustaría que trates de explicarnos cuál es ese nuevo criterio y cómo se puede conseguir ahora una beca del Ministerio. Pues vamos allá, porque fue desde luego una novedad, ¿no?, que incluyó el Ministerio, muy polémica. Y fue muy polémica, pues ¿por qué? Pues principalmente porque las becas a partir de ahora no solamente tienen en cuenta los ingresos del alumno, sino que además tienen en cuenta también el rendimiento académico. De hecho, ese rendimiento académico cuenta mucho también. Se endurecen, por lo tanto, los requisitos para obtener una beca al acceder a secundaria, al acceder a la formación profesional y también para las universidades. ¿Cómo queda ahora? Pues bien, se exige un 5,5 para tener una beca que cubra la matrícula. Para el resto de becas, que son las realmente importantes, las realmente cuantiosas, la nota media tiene que ser de un 6,5. El ministro Wert hacía estas desconcertantes declaraciones cuando le preguntaban por ese límite en el momento de anunciarlo. El 6,5 no es una barrera caprichosa, no es una barrera artificial. Sea cual sea el parámetro de rendimiento en el que nos queramos fijar, hay una diferencia muy importante entre el 6,5 y lo que está por encima del 6,5 y todo lo que está por debajo del 6,5. Bueno, no quedaba muy claro lo que quería decir el ministro Wert, pero para mantener las becas también se modificaban las condiciones. Para mantener la beca de matrícula en cursos posteriores habría que aprobar un mínimo de créditos que dependerán de la titulación que se curse. Para el resto de becas también se tendrá en cuenta la nota media y el número de créditos que se aprueben. Estas condiciones dependen también del grado que se está estudiando. Hubo muchas voces críticas al respecto una vez que salieron las novedades a la hora de conceder las becas. Oposición, estudiantes y también los rectores alzaron su voz. Pues nosotros no entendemos que si el requisito de acceso para estar en la universidad sea de un 5, el requisito de acceso para solicitar una beca sea de un 5,5. Las universidades estamos haciendo esfuerzos muy importantes suplementando becas.
pues la nota media era uno de los cambios, pero también había muchos más y todos ellos también muy polémicos. Por ejemplo, continuamos con otro de los cambios. A partir de ahora las becas tendrán dos partes, una fija y una variable. Así que se tendrán en cuenta los ingresos del alumno, el rendimiento académico también. Los estudiantes con las mismas dificultades económicas tendrán becas diferentes en función de su expediente académico. Además, la nueva normativa reduce de 5 a 3 los umbrales de renta que dan derecho a una beca. Para conseguir la beca de matrícula, una familia de 4 miembros tiene que tener unos ingresos inferiores a 38.800 euros al año. Para la beca de movilidad no podrán superar los 36.421 euros y para las de salario tendrán que estar por debajo de los 14.000. Los universitarios han sido muy críticos con estas novedades, han hecho muchas manifestaciones a lo largo de los meses y es que no solo se reducían las cuantías, sino que además había retrasos a la hora de pagar las becas. De hecho, aún hoy en día, a mes de mayo, son muchos los que aún no la han cobrado. Están viendo ahora mismo esas imágenes, que es el momento en el que los portavoces de la plataforma de afectados por las becas se acercaban al Ministerio esta misma semana para saber si el ministro los iba a recibir en algún momento. Su objetivo era el de explicarle a José Ignacio Ver la situación insostenible que están viviendo algunos universitarios, pues que todavía, como decíamos, no han cobrado esa parte variable de su beca, y eso que ya estamos terminando el curso. Como viene siendo habitual, el Ministerio se niega a ponerse en contacto con nosotros, a comunicarse con nosotros. El Ministerio de Educación no ha encontrado ni a un solo estudiante que avale la política de becas que están llevando a cabo este año por parte del Ministerio de Educación. Y nuevas protestas de ayer mismo en Madrid en contra de los recortes que está viviendo la universidad pública. El nuevo sistema de becas centró las reivindicaciones que se vivieron en muchas ciudades españolas. Pues las becas están recortadas, llegan tarde. Yo personalmente no conozco a nadie que haya recibido la parte variable de las becas. Calculamos que unas 300.000 estudiantes se han quedado sin acceso a la universidad o al menos han reducido el número de matriculaciones, no solamente por las becas, sino por la subida de tasas y por los recortes en general en educación. Así que nos preguntamos cuánto cuesta estudiar y para eso nos hemos ido hasta un campus, al campus exactamente de la Universidad de A Coruña, para preguntarle a los estudiantes y que nos digan cuáles son sus gastos. Vive en un piso familiar. Cuando decidió dónde estudiar la carrera, sabía que sería en Coruña. Sí que podía ir a Santiago, pero, por exemplo, ali non teño ningún piso, entón sería un aluguer dun piso ou unha residencia. Estive mirando prezos máis ou menos, bueno, o tema das residencias é carísimo, están carísimas, por menos de 500 euros ao mes. Non atopas nada. Aquí se ahorra el alquiler, aunque tiene que pagar todo lo demás. Entre internet, auga, calefacción, demais, pois eu calculo que uns 70 euros. A esto hay que sumarle la comida y los gastos derivados de la carrera. Primero, la matrícula. A matrícula costounos este ano 620. Y luego todo lo demás, fotocopias, libros o trabajos. Dentro tamén un pouco do mes, dos traballos que haxa que entregar, pero sí que é certo que o mellor uns 15 euros ao mes ou 20, tamén dependendo dos apuntes e demais, pero bueno, sí que hai un gasto. Le dan 350 euros al mes y con eso se tiene que administrar. Esther reconoce que estudiar es caro. Sí que es caro. Yo, por ejemplo, si no llega a ser porque de vez en cuando mi madre le llora un poco para que me dé un poco más de dinero para hacer algo. Ella lo sufrió ya nada más hacer la inscripción. La matrícula, el año pasado me costó 598 y como suspendí una me subieron a 678, casi 100 euros más por una asignatura. Pero la matrícula no incluye los libros, así que toca pagar cada uno de ellos. La mayoría de los estudiantes los fotocopia para poder ahorrar. Fuera de la facultad te sale a lo mejor 30 euros y aquí fotocopiarlo son 10 y algo. Pero claro, son 10 por cada asignatura, somos 5, 50 euros. Sara quería estudiar Historia del Arte en Santiago. Pero por cuestiones económicas no pude irme, porque no podía permitirme el gasto de pagarme un alquiler allí en Santiago. Y tampoco podía permitirme ir y volver todos los días. En Coruña vive con su familia, así que se ahorra los grandes gastos. El resto tiene que pagarlo con 100 euros al mes. No tengo más, o sea, con ese dinero me pago todo lo mío
Es decir, todo lo que está relacionado con mi ocio y todo lo relacionado con temas de fotocopias, de bus, pues cualquier tipo de gasto en ese sentido. Sara, Esther o Alicia son solo un ejemplo de los muchos universitarios gallegos que tienen que hacer números para llegar a final de mes. Pues ahí tenemos a esos 3 ejemplos, como decíamos, uno entre tantos, y sin olvidar, por supuesto, las familias, que hablamos con los estudiantes, pero quien lleva el peso, obviamente, son las unidades familiares. Son las familias, efectivamente, que como decíamos antes, pues han visto cómo se reduce su poder adquisitivo y también los salarios en medio de esta crisis. Gracias, Paula. Brais, recoñeces estas situacións como algo habitual entre os compañeiros? Por suposto, é dicir, eu creo que é unha situación demasiado habitual agora mesmo, é dicir, o contexto socioeconómico no que topamos é o que é, mas realmente non existe unha solución para o estudantado neste caso, que é un dos pilares básicos dos servizos públicos como a educación, que realmente estamos a tumbalo, como, bueno, está a tumbalo o goberno central, en este caso a Xunta de Galiza tamén, non axudando nestes casos, non? A mí feme gracia escoitar ao ministro Wert falar... Isto te quería preguntar. Di o ministro que o 6,5 non é unha barreira caprichosa. Non hai máis que ver a valoración que ten o propio ministro con un para saber se debería dimitir ou non. É dicir, eu aí o deixo, é dicir, cada un que faga a interpretación que queira. É dicir, un 6,5 ou non, é dicir, se me piden un 5 para entrar á universidade, teño o mesmo dereito que o resto de estudantes a levar unha bolsa para estudar. É dicir, falamos despois de eliminar duplicacións, é dicir, a Xunta de Galiza vende a aprobar no Parlamento fai unhas semanas unha proposta non de lei para eliminar titulacións e máis duplicidades. Ben, se a xente non pode marchar das súas casas para estudar e realmente existe unha demanda real de certas titulacións, se as eliminamos onde estudan. É dicir, non existe esa posibilidade para esta xente. Hai unha chea de inconvintes non solucionáveis por parte das administracións. A Xunta de Galiza, me comentaba Armesto antes, que xeraron as bolsas para esta xente que non lle daban as bolsas do MEC. Ben, un dos requisitos que teñen estas bolsas da Xunta era ter que a bolsa do MEC xa fora dada ou ben o ano anterior ou ben 2 anos antes. É dicir, xa te están condicionando a ter a bolsa de estudos con anterioridade. Así unha chea de atrancos que nos topamos no camiño. Este problema de que estemos no mes de maio haxa xente que non ten todavía esa bolsa, que non cobrou. É dicir, xa só a parte fixa, estamos falando dos meses de maio, a parte variable, pero a parte fixa que cando sabemos se temos que pagar a matrícula ou non, estáse resolvendo en febreiro. É dicir, realmente aquelas persoas as que ya denegan ainda por riba teñen que pagar dun tirón a súa matrícula porque as universidades tampouco crean uns prazos para que podamos pagar nun tempo determinado esa matrícula. É dicir, se realmente non temos escartos, como podemos facelo? E máis, tamén estamos a ver o tema da retroactividade destas bolsas, é dicir, unha bolsa que realmente despois académicamente, polas cuestións que sexan, é dicir, agora mesmo co plan Boloña, un estudante non pode traballar isto ao mesmo tempo ou ten moitas complicacións debido á avaliación continua que é obrigatoria. Se este estudante ten problemas académicos, ten unha bolsa xeral de estudos, ten problemas de non aprobar o 50% dos seus créditos, terá que devolver a matrícula, é dicir, devolver toda a bolsa que lle deron, co que vai ser super probable de que non teña ese diñeiro e teña que pedir pois o que sexa un préstamo ou que sexa para pagar a administración por unha bolsa para realmente crear o seu propio coñecemento. Na Universidade de Santiago este ano duplicouse o número de persoas que se le pidió o reintegro da matrícula da bolsa do ano pasado, pasando casi un 5%, casi chega dos alumnos que tuvieron que devolver o importe total do ano pasado de la totalidade da bolsa. La totalidad de bolsa recibida, precisamente por algún problema académico posteriormente, porque tamén cambiaron los criterios por los cuales tenemos que devolver. Pasamos de 100 a 200 persoas, cerca de 200 e pico persoas que se les exixiu a devolución. Comentaba tamén Brais, importante, o tema da bolsa da Xunta, a bolsa da Xunta complementaria que se anunció a todo bombo dicindo que entre el 5,5 e 6,5 abriu unha bolsa. Esa bolsa é un fraude. De esa bolsa só había 1 millón de euros previsto, pero además la ejecución da bolsa o 72% non foi concedida. Solo hai 400 e pico persoas, 474 persoas, están los datos no DOGA, que recibieron esa bolsa. Y de esas 474 persoas, solo con un importe de 282.000 euros, 2 millóns de euros. Es decir, que incluso las condicións que se pusieron eran condicións imposibles para la mayoría do estudiantado ou tuvo moi pouca difusión, unha serie de dificultades. Por lo tanto, foi bombo e platillo para nada, para foguetes, non? O que sí me gustaría preguntar, fago a pregunta neste caso a Marcelo, dá un pouco a impresión de que están intentando, non sei se vendernos unha moto ou non a venden, pero en fin, se intentan explicarnos que o que hai que facer é premiar a excelencia.
e non tanto, digamos, dotar as persoas que non teñen esa posibilidade académica como se as dúas cousas fosen incompatibles. Dun lado becas a excelencia, do outro lado becas económicas porque non ten cartos. Bueno, realmente tampouco non o din dese xeito, quero dicir que o que pasa que a situación lévanos a que cada vez é máis difícil, pois, para o alumnado, estamos falando, ahora nos estábamos concentrando no alumnado de grao, pero se vamos a máster, por exemplo, aí estamos falando de cantidades de matrícula que poden rondar desde 2.000 euros e, bueno, e os extracomunitarios están pagando 5.000 euros, quero dicir que xa estamos falando... Polos máster. Hai que ter en conta, perdón polo matiz, hai que ter en conta que existen determinados másters que son imprescindibles para a práctica profesional posteriormente. Uns non, pero outros sí. Uns non e outros sí, pero incluso os que non, o cambio de sistema levonos, antes tiñamos as licenciaturas que eran de 5 anos, era o máis habitual. Tamén estaban as técnicas de 3, as enxeñerías técnicas, por exemplo, as diplomaturas, pero habitual eran as licenciaturas de 5 anos. Ahora temos graos de 4 e despois están os máster. Esos máster, que aínda que non sexan imprescindibles para o desempeño profesional formalmente, na realidade van a ser moi necesarios para despois conseguir un emprego, en moitos ámbitos, incluso en aqueles onde non sexa imprescindible, que non sean dos profesionalizantes. Entón, estamos ante quizáis un cambio de modelo donde están subindo e ademais un cambio de modelo, decía antes o reitor de Coruña, Armesto, non feito mediante unha lei e aprobada nas Cortes con maioría absoluta, nin sequera mediante ese xeito, senón a base de un real decreto dos venres, daqueles venres que tuvemos hai un ano, 2 anos, que cada venres había un real decreto e, bueno, en esos reais decretos establecíanse uns mínimos, unhas horquillas, digamos, para o que iban a ser o custe dos créditos, cunha tendencia que viña dicindo a que se pague o servizo, o servizo completo, digamos, todo o que é o ensino, neses créditos. Quer dizer, que antes falábamos de tasas, ahora xa non é unha tasa ou unha matrícula, é realmente pagar polo servicio completo. É a onde, de algún xeito, queren dirixir. Eso, bueno, pois evidentemente vai a ter unha gran repercusión social e, desde logo, vai a condicionar, vai a impedir que moita xente poda acceder ao ensino superior, sen dúbida, vamos, quero decir que vai a ser un gran limitante. Yo creo que la verdad lo que subyace en todo este tema de los recortes, becas, tal, es que se considera que la educación y la ciencia son cosas caras, ¿no? Y en cierto modo prescindibles. Y la sociedad, hasta cierto punto, yo creo que hasta se lo cree, ¿no? Pero en algún momento, en un congreso, un alemán, Gerhard Hausler, comentó la siguiente frase que es buenísima, es: si la educación es cara, prueba con la ignorancia. Yo creo que esto no lo entienden, ¿no? O sea, consideramos que la educación es cara. Pues entonces, como es cara, damos menos becas y exigimos más, porque así no hace falta dar tanto dinero. Como es caro, entendemos. Ahora, es caro, pero más caro es la ignorancia. Esto precisamente, y en esta línea se manifestaban precisamente los rectores en ese comunicado conjunto cuando decían que en este país da la sensación, y cito textualmente, de que hay un entendimiento del I+D+I como un gasto y no como una inversión que contrasta con la política de los países más avanzados. Sí, esa frase además la dije yo en una entrevista que me hicieron en una manifestación hace un año, cuando nos fuimos a la Plaza del Obradoiro, y yo dije lo mismo, o sea, no se gasta en I+D, no se gasta en educación. Se invierte en I+D y se invierte en educación porque tú esperas un rendimiento, un retorno. Un gasto es algo que yo digo, me voy a comprar unos zapatos, bueno, ahí aún tienes un retorno durante un tiempo, pero después desaparece, ¿no? O un chocolate. Cuando yo invierto es porque espero que después me dé más. Y eso es lo que tenemos que cambiar, esa filosofía, ¿no? Sí, además es que hay un problema real, porque, como decía muy bien, es por vía decreto. Además es un decreto enganoso, porque permanentemente están diciendo que las bolsas se manteñen, que se manteñen tal. Claro, as cifras que temos agora, de fai un ano cando protestamos por a modificación das bolsas, por exemplo, no caso da Universidade de Santiago, pasamos de 21 millóns de euros a 16,5. As cantidades que van a recibir os estudiantes que acceden á bolsa da Universidade de Santiago, 5,5 millóns de euros menos en bolsas. Además, 5,5 millóns de euros que encima afectan a dúos colectivos, especialmente. Los importes, el número de bolseiros es parecido, pero los importes afectan a los colectivos con menor renda,
claramente esa gente ha salido muy perjudicada, que antes tenía una bolsa de un importe que le permitía vivir con esa bolsa, estudiar precariamente, pero estudiar en una universidad, y a los colectivos que tienen que desplazarse porque viven en una zona rural, no pueden estudiar en su universidad o es que hay una carrera que está en otra universidad. Esos dos colectivos son especialmente penalizados, que además penalizan especialmente en muchos casos a la población galega, tanto por renta media como sobre todo por la dispersión poblacional. Claro, todo eso es intencionado, non vale decir que es que salió así la fórmula. La fórmula sabíamos que era el resultado, se diso, se negou, y las cifras que hoxe temos en riba da mesa, que antes daba na Universidade de Coruña, que puedo dar da Universidade de Santiago, ratifican lo que anunciamos que pasaría, que estamos falando de 30% menos de diñeiro en bolsas directas aos estudantes en este ano, que les va a facer moi difícil poder aguantar os estudos e, basicamente, les excluyen do sistema. Queremos unha universidade que excluya. Estudiantes que en muchos casos después intentan convertirse en investigadores, aunque como decíamos y nos lo explicaba también Justo, lo tienen bastante complicado. Nosotros hemos hablado también con investigadores en la Universidad Gallega para que nos expliquen cuáles son los principales problemas con los que se encuentran, sobre todo teniendo en cuenta que da la impresión de que en este país, como decíamos, la investigación y el desarrollo, más que una inversión, parecen un gasto. Ezequiel, Dolores y Antonio son investigadores. Ellos sufren en primera persona los recortes que está viviendo el sector. Y eso a pesar de las promesas hechas en tiempos de vacas gordas. Pero eso se truncó un poco con excusas de la crisis, cambios en las políticas de la Xunta y nacionales. En Galicia pues ya no hay propuestas de proyectos, ya no hay financiación a proyectos. Y sin proyectos no hay trabajo, porque en este país conseguir una plaza fija como investigador es casi imposible. Es más un deseo que una realidad. Antonio conoce bien la falta de estabilidad de esta profesión. Su amplia experiencia parece no ser importante para las empresas. Ahora llevo 28 meses no paro, con 2 papéis que me matan para acceder a empresa privada. Un que é o título de doutorado e outro que é un DNI que pon que teño 42 anos. Y es que la sobrecualificación es un factor que le está cerrando puertas. Es que tú eres doctor. E non hai máis razonamento, o sea, non sei se se asustan ou non sei. Dolores está cubriendo una vacante, pero asegura que es una afortunada. Una situación precaria, pero aún así, como visteis, es mejor que la que tienen mis compañeros. Aseguran que los recortes se notan hasta en las cosas más básicas. Trabajan casi sin material y miran con envidia a sus compañeros europeos, donde investigar es considerado una profesión. No hay que andar peleando por cada recurso, discutiendo con el político de turno que necesitamos determinadas cosas, ¿no? Y con esa realidad, la gente se va. Los investigadores emigran, algo que sale muy caro al gobierno español. Xente que ten toda a súa carreira feita predoc, postdoc, estadías internacionais, parrapondal ou similares, vaise a uns 350.000 euros per cápita. E agora tienen que marcharse fora. Desde la experiencia ven el futuro de los nuevos investigadores con incertidumbre. Un problema agudizado por una tasa de reposición en la investigación pública que no potencia a los nuevos talentos. Porque ni siquiera se reemplaza el 10% de la plantilla que se jubila, sino que ese 10% se utiliza para promocionar, por ejemplo, profesores contratados a titulares o titulares a catedráticos. Ante la falta de financiación pública, la investigación busca ayuda en manos privadas. Un flotador de salvación que puede salir muy caro. Vamos, que por lo que nos decía esta compañera, esto de las tasas de reposición y el Nesquil, Tetabri que tú decías, pero yo me voy a quedar con esta cifra porque me parece una barbaridad. 350.000 euros nos cuesta formar a un universitario que después se haga doctor, que después tenga una estancia internacional y que posteriormente pues tenga, por ejemplo, una bolsa de estas características, trabaje en el Instituto Parga-Pondal, sea investigador Parga-Pondal. 350.000 euros. Sí, esas son unas cifras que se estimaron ya hace tiempo por parte de nuestra asociación y más, bueno, pues por otros organismos. Y es cierto, es que es un gasto, no es una inversión. Está claramente fundamentada lo que decía yo antes, ¿no? Gastamos 350.000 porque así, bueno, hay que hacerlo, queda bien socialmente. Yo he formado a gente, quedo muy bien como político. Ahora, de repente digo, no, tú ya no vales. Un ejemplo es Antonio, 2 años en el paro, una persona con su formación. También tenemos que entender, somos gente con 40 años, con una experiencia, por ejemplo, en el caso de Dolores o mío en la universidad, ¿qué empresa nos va a absorber? Es muy difícil. Dolores me contaba el otro día que tenía que mandar a sus doctorandos fuera de Galicia a otros centros porque no tenía dinero para comprar material.
Y eso que hay que reconocer, tengo que decirlo ciertamente, que el año pasado, por ejemplo, la Xunta sacó una convocatoria de proyectos emergentes, que prácticamente tenía el perfil de gente que hubiera sido Parga Pondal en algún momento, o Ramón y Cajal, y para conseguir financiarle y que, bueno, por lo menos pudiera seguir un poquito su carrera, ¿no? Pero es un desperdicio, somos un desperdicio. La tasa de reposición, como decía antes, no se usa para absorbernos, se usa para despilfarrar ese dinero. No podemos permitirlo, hay que cambiar algo ahí. A ver, porque me está sintiendo con la cabeza, Marcelo, me imagino que la idea es la misma. Claro, é que realmente estamos exportando materia gris, unha materia gris que ten un gran valor e... ¿Exportamos ou votamos? Bueno, en parte tamén votamos, pero cando digo exportamos é porque esa materia gris sí que está valorizada en outros países. Quero dicir que eu teño xente que fixo a tese comigo ou compañeiros que conseguiron e consiguen traballo. Quero dicir que ese perfil que aquí se di que un doutor pois é unha persoa que a mellor ten unha sobrecapacitación e é un pero, como decía este rapaz, Antonio, pois en outros países é un plus, non? En outros países pois do norte de Europa, en Estados Unidos, hai un traballo para esta xente, non? E iso é tamén, eu creo que somos un pouco debedores a universidade do noso pasado, do pasado que ten a Universidade Española, que ten unha historia pois que, bueno, pois ten as súas limitacións. E iso lévanos a que, ao mellor, socialmente se recoñeza como labor da universidade ou da formación do alumnado. E é unha dos labores importantes, non? Pero dentro das funcións da universidade tamén está a xeración de coñecemento, está tamén o desenvolvemento, a crítica da ciencia, da tecnoloxía, da cultura, o sea, son funcións que se un vai á lei orgánica, pois están establecidas como que son as funcións da universidade. Que non é simplemente dar unha clase. Claro, de feito, eu creo que, por exemplo, a universidade non ten o protagonismo que podría chegar a ter para buscar alternativas á saída da crise actual, por exemplo, na que estamos. Quero dicir que eu creo que deberíamos estar pensando nun novo modelo económico e social, porque aquí a crise é económica, pero tamén é crise social, e en ese modelo a universidade tería moito que decir. Ao mesmo tamén temos que facer autocrítica de que tampouco non fixemos o labor anteriormente que deberíamos ter feito, non? Pero eu creo que é unha das pezas claves para conseguir unha sociedade mellor. De feito, unha universidade forte leva a unha sociedade forte. Unha universidade débil pois vai a levar a unhas sociedades que van a ter esos defectos, por exemplo, de esas, non sei, mal funcionamentos, de ter que expulsar ou exportar ou botar esa materia gris que estamos formando, non? Porque en realidad non temos tantos universitarios que estamos formando, non temos unha media en tanto por cento non é superior a outros países de Europa, non é que sobran porque non lle estamos dando a sociedade, non lle está dando ese sitio que merece e que a mellor necesitaríamos para desenvolvernos. Sí. Perdón, es que estos días yo leía una noticia que en LinkedIn, en uno de los foros de investigación, había un blog de una chica que traía la noticia que salía en un periódico inglés, en The Guardian, sobre la situación mental, salud mental de doctorandos, ¿no? Y hablaba de procesos de trastorno de sueño, depresión e intentos de suicidio. Yo hablando ¿En doctorandos? Sí, en gente que está haciendo la tesis. Sí, yo hablaba con gente después de mi entorno y había gente que me decía, oye, pues yo tengo trastornos de sueño. Oye, pues yo tuve dermatitis durante un par de años. Yo estuve a Valium 6 meses. Gente de mi entorno, o sea, de mi departamento, ¿no? ¿Cuál es la situación? ¿Por qué pasa eso? Bueno, yo mismo lo viví. Yo llegué a un momento en el que de repente vas a acabar la tesis y dices tú, ¿y ahora qué hago? ¿Para qué me vale la tesis? En España, ¿para qué vale la tesis? Pues como suerte para trabajar en la universidad, como suerte en alguna empresa que te lo reconozca, pero en general, así como en el extranjero, Herr Doctor. Sí, bueno, non só no estranxeiro, por exemplo, no País Vasco hai unha outra política diferente da que hai aquí. Quero dicir que moitos compañeros meus están indo cara a Euskadi. Expondales, Escajales se han ido a Iker Vázquez. Quero dicir que, efectivamente, non... Cando decimos, bueno, non é o norte de Europa, o mellor está máis cerca do que parece, non? Sí, un problema de raíz.
Fai 20-25 anos, España, Galiza, decidiu que entraba en Europa, que tiña que ponerse á altura del I+D, así, de Europa. E ese esforzo tiñamos que facelo entre todos, tal. En ese momento se decide que la base principal, como pasa con moitos países de Europa, para esa investigación van a ser as universidades. As propias leyes que a partir de aparecen dotan a todo el profesorado de capacidade investigadora, le obriga a investigar, nos dotan desa capacidade. E entón nos sentimos en la obriga, porque é unha das dúas funcións principais da universidade, da investigación. Pero ni o poder político, e a veces incluso a sociedade, asume que temos que ter un espazo e un corpo investigador, unos centros de investigación en Galicia, e que esos centros hemos tomado la decisión que mayoritariamente son as universidades as responsables deles. Non se financió nunca con medidas directas de financiación fixa. Non se financió nunca la estabilidade dos traballadores e investigadores en este caso, en estas prazas que se estaba falando. Nunca se asumiu que realmente eso era unha obriga que asumíamos, pero ya estamos falando de 25 anos, esquivando la responsabilidade de la investigación e de los centros de investigación. Podíamos ter optado outra opción, que era que en vez de las universidades investigadoras, que fueran universidades docentes, como hai algunas, e que se hicieran grandes centros de investigación, galegos, españois, o que el CSIC fuera el que asumiera todo eso. Pero non, tomamos outra opción. Y la tomó en su momento el Parlamento Español y los diferentes parlamentos autonómicos. Pero no acabamos de asumirlo. Y el propio gobierno, las decisiones que toman, las cantidades creativas que fai, la reducción, los plazos, los malos pagos, no está asumindo a responsabilidade que ten. ¿Se busca outro tipo de financiación? ¿Financiación privada? A ver, ya conseguir, por ejemplo... Ya sé que a veces es como aumentar a bicha, pero bueno... A ver, hoy escuchaba yo en las noticias que no sé si fue el ministro de Guindos, hablaba de crowdfunding para el Estado español. Bien, si empiezan ahí a orquestar métodos administrativos que lo permitan, bueno, pero proponlo tú a día de hoy. También es cierto, quería puntualizar que la investigación, aunque ahora mismo está polarizada la universidad, hay que expandirla a otros centros, por ejemplo, en el CHUS, en los centros tecnológicos, CSIC y empresas. A día de hoy se le está dando un montón de dinero a las empresas, casi todo el dinero de proyectos va a empresas que hacen alguna colaboración con la universidad. Pero al final, eso yo creo que, por lo menos desde nuestro punto de vista, no se está sirviendo para nada. La financiación privada, que la que tenemos en este momento mayoritariamente, bueno, una parte importante de las universidades tenemos una financiación privada para la investigación, pero es una investigación finalista para un proyecto. Es una financiación que puede ser complementaria. Es decir, si tú eres un gran centro de genoma, y hay un interés en una farmacéutica en estudiar o en una empresa en estudiar el genoma, efectivamente te puede ayudar esa investigación que te va a permitir contratar recursos por encima de lo que tes. Pero si tú no tienes un centro, no hay ninguén que pueda invertir en Galicia en poder apoyar. Tienes que tener ese centro, tienes que tener un personal mínimo, basal, que esté garantizado, que pueda investigar, independientemente de que en ese momento haya una empresa que tenga un interés concreto de hacerla. Y ese es el que tiene que estar preparado para asumir los retos que el mercado nos pueda pedir a las universidades o centros de investigación públicos para asumir esa nueva investigación. Pero si no somos capaces de pagar la luz, o conserse, o equipo de rede, non é posible que ninguén se achegue a nos a pedirnos: señores, investiguenme ustedes o genoma, porque non temos o primeiro investigador principal en ese centro que non existe, o que simplemente son as paredes que se construyeron no momento de bonanza de la obra del ladrillo, pero que quedaron baleiras de contido e de persoal. Por lo tanto, a complementariedade da privada pode ser, pero a base ten que ser la investigación pública. La investigación básica pública y la que te da soporte para ser referencia. A partir de ahí complementarás. Outro es imposible, non ha funcionado en ningún país do mundo, non funciona en ninguno. El problema es que esa ciencia básica... Non vale financiar... a ver, os proxectos de investigación que nos chegan á universidade condicionan o orzamento que ten. Efectivamente, hai un 15 ou un 20% que queda para pagar la parte basal, la parte dos gastos comuns. Pero el 80% son facturas que temos que entregar para justificar esos proxectos. Por lo tanto, son gasto que realiza a universidade. Si nos entra 1 millón de euros, gastamos 800.000 como mínimo en ese proxecto. Claro. Y el 20% de lo que gastamos o nos permite pagar esa luz de ese edificio, ¿no? Brais, dicía justo aí un momentiño que ás veces un termina a tese di agora que fago. A pregunta é, os estudiantes cando se plantexan, cando están a piques de rematar o que agora son os graus, e se plantexan pois eses másters ou facer despois ese doutorado, tamén
pensades isto? Para que me vai servir isto? Pode pasar o mesmo que lle pasa a Antonio, que leva algo máis de 2 anos no paro, e o de ser doutor non lle serve para nada, senón todo o contrario. Sí, é dicir, agora mesmo existe ese problema, por suposto, é dicir, pero principalmente tamén funciona por plan Boloña, é dicir, agora acabas un grao e realmente non tes moitas veces atribucións laborais, é dicir... Que tes que facer un destes másters que tamén hai que pagar. Tens que facer un mestrado que vai costar probablemente o dobre que a carreira, que eu comentaba con anterioridade, e que tampouco está subvencionado, por decir algún xeito, por unha bolsa, é dicir, bueno, está subvencionado, pero tamén para... mirado con requisitos... Déxame que dé un dato, porque decimos que prácticamente o doble. Por exemplo, estos son as taxas, os datos publicados no DOGA para o curso 2013-2014. Estamos a falar dun crédito para unha carreira, que sería o teu caso, a rama de enxeñería. Por exemplo, o crédito custa 13,93 euros. No caso do máster, nesta mesma rama, que habilite para actividade profesional, o crédito custa 29,80. Sí, é dicir, é a realidade, non? É dicir, hai que ter en conta tamén o número de créditos que teñen mestrados. É dicir, realmente os mestrados, de feito, que son atribuintes despois de cara a colexios que podes ter despois, normalmente son ademais 2 anos, non son 1 ano. Por tanto, 2 anos pagando ese número de CTS vai a ser máis diñeiro. É dicir, a fin de contas, o plan Boloña foi o gran timo, vendeuse fume, mas é puramente recaudatorio, por dicir algún xeito, a hora de obter ese diñeiro. É dicir, claramente para min é unha traba máis, e os estudantes non saben o que facer, porque moitas veces tamén hai moitas non se sabe realmente tamén as atribucións que teñen certas carreiras, certos graduados. Agora vai acabar este ano os primeiros cursos de grao do plan Boloña. Hai moitas carreiras que ainda non saben se van ter atribucións laborais ao rematar. E mesmo tamén temos outras carreiras, por exemplo, falaba antes con anterioridade que a educación e a ciencia non che dá valor ningún. A cultura pasa exactamente o mesmo. É dicir, temos carreiras artísticas, como pode ser restauración, como pode ser arte dramático, como pode ser conservatorios de música, que realmente non se lle quere dar un sitio nas nosas universidades por puros intereses políticos. É dicir, non debe interesar que a cultura se expanda, porque realmente, é dicir, unha loita que continuada, que leva este estudantado, este profesorado incluso, é dicir, por conseguir que non só se lles dé unha equivalencia, senón que sexa real, porque, é dicir, falando disto, atopámonos con que xente que remata restauración aquí ten unha equivalencia, mas unha persoa que vai a unha universidade privada vai ter un título de universitario, unha universidade privada. Esta persoa vai ter un título que vai ser válido fora do Estado español, mentres que unha persoa que ten unha equivalencia non. É dicir, realmente atopamos este problema tamén. É dicir, que fago eu facendo unha titulación que non vale absolutamente para nada despois. Isto quería preguntarlle a Marcelo, porque Marcelo, xunto con outros compañeiros do campus de Lugo, teñen un blog, unha especie de colectividade que se chama Na Encrucillada, e lendo hoxe unha das últimas entradas, dicían vostedes que se está avanzando nun cambio de modelo universitario, e que isto coincide con unha especie de devaluación da universidade pública asociada a un aumento de taxas. Digamos que se quere facer máis competitiva de algún xeito a universidade privada? Un efecto colateral, que se a universidade pública sube os prezos e paralelamente ten menos recursos económicos, que é o que está sucedendo nos últimos 2 anos, o servicio que estamos prestando vai a ser máis difícil seguir prestando un servicio como prestábamos antes, e ademais é máis cara, non? Entonces, nese sentido, estáse axudando, se está de algún xeito abrindo a posibilidade a que a universidade privada, que non é para nada, non pode competir hoxe en día coa pública, porque non ten nin calidade e ten, excepto unha ou dúas no Estado, o resto das universidades privadas teñen moitas deficiencias, non? En todo caso, poden valer para algunhas titulacións, pero en outras titulacións, por exemplo, titulación de ciencias ou enxeñería, sería casi imposible que podan montar os laboratorios polos custes que ten, etc. E ademais son máis caras, ou eran máis caras que a pública, non? No caso dos másteres, ahora mismo, por exemplo, un extracomunitario, pois eu creo que a mellor non lle sale moito máis caro. Unha privada que a pública? Sí. Pero, bueno, evidentemente, os extracomunitarios veñen á pública, non? Pois porque a calidade que se pode ofrecer hoxe en día, pero de momento, pois porque tamén hai moito esforzo por parte de todos, porque eu creo que a xente que estamos como servidores públicos intentamos, na medida do posible, pois ter que prestar o servicio que eu creo que temos que prestar. Eu creo que forma parte do noso labor, non? E entonces eu creo que esa responsabilidade fai que, bueno, pois que a calidade, na medida do posible, ainda se manteña. Pero a mellor
a costa de non facer tanto labor de investigación, por exemplo, de non poder facer tanto labor tampouco, ao mellor, de transmisión de coñecemento de outro tipo, pois ao mellor non podemos avanzar no que realmente tiña que ter avanzado a universidade, non? Que era o que comentaba antes, que eu creo que é unha peza importante no que é a transformación un pouco da sociedade, non? A sociedade que temos, pois é a que temos, é dicir, que é a sociedade que, por exemplo, reforma as leis para poder ter a Cristiano Ronaldo ou a Messi na Liga e estar orgullosos deso, non? Foron reformadas pois no ano 2006 ou 2007 pois para ter unhas condicións para conseguir ter os mellores xogadores do mundo na Liga, pero non nos importa, por exemplo, votar, pois poñer nomes así moi famosos a Mariano Barbacid ou todo o pelotón de investigadores que se teñen que ir, pois porque non nos parece que non nos interesa pois buscar as alternativas para o cancro, buscar alternativas, non sei, para a enerxía, para a cultura, tamén para todo, non? Pois eso parece que non interesa tanto e entón pois temos un problema grave, pero o problema xa da propia sociedade. Un elemento que está incidindo que dice Marcelo, que é el tema de articulación que significa unha universidade para unha sociedade. Para a sociedade galega, o feito de que tengamos as tres universidades articula e deberá articular máis aínda o que está a sociedade, complementando lo que son non só a docencia, non só a investigación, aspectos culturais, podemos ver centos de persoas da universidade opinando sobre diferentes eidos da vida política, social, económica, cultural do país. Perder eso é gravísimo e a universidade privada non va a cubrir ese espazo. A universidade privada puede facerlo e lo está facendo, funciona como unha academia, é dicir, dá unha docencia, nos mellores casos correcta, en outros non, pero é unha docencia, non ten investigación. Non ten ningún tipo de política social, cultural, de difusión da sociedade, non articula o país. Entón, claro, se o noso modelo va a ser sustituir ou debilitar a universidade pública para ter academias que formen licenciados, bueno, graduados en este caso, entendemos que empobrece a sociedade galega, la empobrece gravemente, e, por lo tanto, estamos completamente en contra dese modelo. Bueno, nos quixemos preguntarlle tamén a dous profesores cunha diferencia, unha enorme diferencia tamén de xeracións, unha persoa moi veterana, unha persoa que está a comezar, para saber se tamén eles teñen visións diferentes do que é a docencia, da situación dos docentes na universidade. Que son Joana Corral, que teño un contrato de investigación predoctoral de formación de profesorado universitario e traballo na Facultade de Ciencias da Saúde no grupo de investigación Neurocom. E eu son Alejandro Pazos, son profesor da Facultade de Informática e estou na Universidade da Coruña desde hai 20 e pico anos, desde o ano 90. Eu cheguei a esta universidade e tive a suerte de que eu pasei por 3 universidades antes de estar aquí. Esta universidade era unha universidade nova, con moito empuxe, fixose un esforzo moi grande nos 10 primeiros anos desta universidade e estamos nun momento en que se está precarizando moitísimo o corpo de profesorado, non se fan incorporacións de profesorado, aos novos profesores fanselle contratos basura non, o seguinte, casi contratos por hora, menos de 700 euros algúns profesores cobran. E de feito, hai moitas clases que están dadas por profesores, sobre todo a parte práctica de algunhas asignaturas, está directamente vencellada a persoas que teñen contratos como a min. A situación é mala tirando a pésima. Ten habido nos últimos anos un decremento sustancial en canto a financiación a mesma. A parte relacionada coa investigación, sobre todo pois relacionada coas becas, coas estancias postdoc, sí que é verdade que se viron tremendamente reducidas. Que non temos cartos para prácticas. É obvio, acabamos de decir que hai xente con contratos absolutamente precarios. Sí, realmente as situaciones ten que mellorar para É imposible así ter. Se a xente está pensando en comer ou en que non ten para comer, a verdade é que se necesita máis recursos na universidade, pero tamén se necesita un control dos recursos na universidade. Con todos estes recortes, o futuro plantéxase quizáis un pouco máis complicado. A motivación é moito menor, polo menos é a miña experiencia. Quizá a formación tamén. Isto ven un pouco dado pola degradación que está sufrindo xeral esta universidade. A min enfádame moito que os alumnos non tomen rendas deste asunto e que se dediquen a outras cousas completamente alleas ou bastante alleas ao que debería ser a súa preocupación principal,
que a súa formación. Eu os vexo desorientados. E a xente ten moitas máis dificultades, a decir, noutro momento pois xa casi non o plantexabas. E agora pois a xente parase un pouco máis e di, bueno, realmente podo, realmente se non me dan a beca entonces que fago. Antes era como que xa era algo que sabías que podías facer e agora parase un pouco máis a pensar porque realmente hai xente que lle está costando bastante. Eu creo que o que fai é que se vayan aos extremos. As dúas partes. As dúas partes, e que desaparezca a clase media. Habrá uns que se esforcen moitísimo máis e outros que estén aí a pasar o tempo casi. E que eu non é que me se tentada, é que penso que realmente é unha posibilidade para min, xa non é que quero plantexo, non, é que sabes que está aí e que é unha posibilidade moi cercana. Neste momento, que apatía que vexo no resto dos meus compañeiros ante as cousas que pasan na universidade. E con mal gestionada que está esta universidade, se tivera ahora a oferta que tiven hai 10, 12 anos, é posible que acollera que me marchara. Bueno, pois xa vemos que a pesar da diferencia de xeración, a pesar desa diferencia de idade, a sensación é máis ou menos a mesma. A primeira pregunta é para Brais, porque dicía este profesor da Universidade da Coruña que lle dá a impresión de que os estudiantes están como un pouco dispersos e que non toman as rendas do que poderían na universidade. E quero dar un dato, porque dicía antes, mentre víamos esta peza, que ahora ia pedir un pouquiño de autocrítica tamén, xa o dicía Marcelo antes, pero, por exemplo, no caso das últimas eleccións en Santiago, acabamos de falar co reitor Saínte, temos xa un rector que vai ser nomeado, que é Juan Viaño, só votou o 6,7% do alumnado que podía facelo. Por que hai tan pouca participación do estudantado neste tipo de órganos de goberno? Eu, primeiro, tamén me gustaría facer unha reflexión a nivel de que non é só un problema dos estudantados, non que o profesorado tamén se ve. Acabamos de ver a Universidade de Vigo ten unha votación na que votou un 12% da comunidade universitaria ao seu completo. Realmente o reitor podía estar escollido antemán, pero máis o voto é o dereito a demostrar a nosa democracia. Non había alternativa tampouco, só había esta candidatura. Non existe un voto nulo e un voto en branco que pode ser crítico en certo modo. En canto ao maior inimigo que temos o estudantado e ten a sociedade en xeral é o descoñecemento. Eu penso que hai moitos estudantes que non coñecen realmente os organismos de goberno da universidade, os organismos de goberno non só da universidade, senón indo máis aló da Xunta de Galiza ou do Goberno Central, non sabe onde se deciden as cousas, non sabe o que se decide e o que non, e é triste, non? É dicir, mas temos que facer todos unha labor de ensino, de explicar onde están os problemas e de onde veñen, e máis tentar implicar a sociedade. Mas eu creo que aí tamén ten parte do problema o profesorado, non? É dicir, se o profesorado informa de onde están realmente do que existe na universidade, é dicir, o estudantado xa podría coñecer isto de antemán. O estudantado quizás non se informe, pero porque igual non lle chega información. Pero se implica. É dicir, agora mesmo, estamos vendo que co tema das bolsas, os estudantes non poden estudar, teñen todos os problemas, os estudantes buscan algunha solución por algunha vía, están a moverse máis que nunca realmente, menos a clase acomodada, por suposto, a clase acomodada non ten problema ningún, vai o que vai e o resto non lle importa, mas realmente os estudantes agora mesmo están a mobilizarse nos temas que lle tocan, igual que corre sempre, eu creo que o profesorado, digo sempre tamén, a maioría, non vou falar tampouco en xeral, mobilízase cando lle tocan o peto, realmente eu creo que hai que criticar e moverse realmente calquera cousa que pode haber na nosa contra ou contra os nosos compañeiros. Esa nosa labor é informar e máis os estudantes sí que se involucran cando os problemas están de cara. Pregunto entón ao profesor, o profesorado, o persoal docente e non docente tamén das universidades só se mobiliza cando lle tocan o peto? Bueno, non e sí, quero dicir, a veces se tocan o peto e non se moviliza porque ao fin e ao cabo houve varios recortes de salario nos últimos 3 ou 4 anos. Eu creo que a mellor cerca dun 20%, a mellor, non? Aproximadamente. De recorte salarial, en 3 anos 20%. Aproximadamente, e non houve tampouco unha gran movilización ante eso. Sin embargo, por outros factores, outras cousas, a mellor sí que se pode mobilizar un pouco máis. Por exemplo, anos atrás houbera movilizacións moi fortes cando fora da LOU, alá polo ano 2001, e aí había moita implicación tamén de toda a comunidade universitaria, incluído o profesorado. Pero pode ser, perdoa que te interrumpa, pero falábamos antes desa apatía, desa sensación tamén de que a universidade é evidente que forma parte da sociedade. Falase moito de que hai certa apatía tamén na sociedade, que protestamos pouco, é o mesmo reflexo. É que nós somos persoas que estamos na sociedade, persoas que tamén estamos na universidade, pero hai un pouco deso, non? A verdade que
eu personalmente ou moita outra xente, eu creo que facemos un pouco de autocrítica de non ter ao mellor de que a universidade, pois, por exemplo, nos tempos que podemos denominar de vacas gordas, que fose un pouco complaciente co modelo social tamén que tiñamos en aquel momento, quero dicir que coas inversións que se estaban facendo, non? Que ao mellor podíamos ter avanzado moito cara un maior cara unha sociedade con un maior grado de coñecemento que, sin embargo, non avanzamos, non? E a mellor hora, pois, temos, por non ter feito un labor de transmisión ou non ser capaces ou non telo articulado, pois ahora temos unha sociedade que eu sou moi crítico ca sociedade que temos, no sentido de que hai moita, non só xuventude, sino só con ver televisión, os programas de televisión que teñen ao mellor máis audiencia, non? Ou os modelos, as persoas que son como modelo social, que veñen pois de programas de Gran Hermano en unhas ocasións, ou a veces por ser fillos ou netos de non sei quen, que en realidade o seu mérito é un mérito incluso heredado, non é un mérito propio, non? O sea, e ese é un modelo no que se parece que se está reflexando unha parte da sociedade. A ver, que nos quedan minutos, ainda que non teñamos a audiencia deses programas, nos tamén temos que asustarnos ben o noso horario, así que si quería preguntarlle aquí a Brais, ti sabes de onde ven a palabra beca? Bolsa. Pues agora mesmo non callo. Bueno, pois é que é complicado, así que nos lle preguntamos ao noso profesor semanal tamén para saber de onde ven esta palabra. El sentido más usual con que hoy se emplea el sustantivo beca es el de subvención para realizar estudios o investigaciones. Pero tiene otros varios, de alguno de los cuales procede esa acepción. La beca comenzó siendo una prenda usada por los nobles. Era una tela que se enrollaba a la cabeza y al cuello y podía emplearse para cubrir el rostro. Más tarde, fue un ornamento que en ocasiones usaban los clérigos constituidos en dignidad. Consistía en una banda ancha de seda o paño que colgaba del cuello y llegaba casi a los pies. Fue después la banda de tela que, como distintivo colegial, los estudiantes llevaban plegada sobre el pecho y con los extremos colgando por la espalda. Hoy solo se usa en ciertos actos, pero no siempre fue así. Veamos un ejemplo. Los estatutos de 1660 del Colegio de Santa Cruz de Cañizares, de la Universidad de Salamanca, decían que cuando saliera algún colegial con hábito, ha de procurar llevar el bonete decentemente y bien compuesta la beca, y no puede salir con mangas rotas ni remendadas, ni zapatos ni chinelas rotas y notablemente deslustradas. La beca se identificaba ya entonces con el estudiante, y de nombrar la banda de tela distintiva pasó a designar también la plaza o prebenda de colegial, e incluso a este mismo. El origen de esta palabra es incierto. Covarrubias creía que venía del italiano becco, pico, pero otros autores invertían el viaje y decían que del español había pasado más allá de los Alpes. Corominas no descarta que proceda del judeo-español beca, una unidad de medida. Entonces, el sentido original de beca, dice, sería la cantidad otorgada en especie al estudiante para su manutención, de donde pasaría a designar la insignia de la prebenda. Ojalá algún día las becas entendidas como ayuda a la instrucción vuelvan a ser de cuantía suficiente para el sostén de quienes se esfuerzan en estudiar con aprovechamiento. Buenas tardes. Bueno, Antonio quería decir algo y van a ser 5 segundos porque nos estamos yendo de tempo. Preguntabas autocrítica, sí. Eu creo que temos que mellorar muitísimo na xestión, la profesionalización da xestión nas universidades é clave, non pode ser xestión amateur como en moitos casos, en eso eu creo que los docentes deben ser grandes docentes e grandes investigadores, pero non xestores, e la transparencia. As universidades temos que demostrar claramente o que estamos facendo, o que cobramos cada un de nós, os convenios que facemos, e que gastamos cada uno dos cartos, e aí temos un gran déficit en todas as universidades galegas. Pues con esa idea rematamos, quero agradecervos os 4 este intercambio de puntos de vista, e nos imos rematar como sempre, poñendo a mirada no cine e cunha idea, aínda que non sexa estrictamente universitaria, pero si pensamos ás veces que a universidade é, ou debería ser, algo máis que un espacio físico onde obter un título. Ás veces pode ser mesmo unha mesa a que aprender a subirse para mirar o mundo de outro xeito. Boas noites. ¿Por qué he subido aquí? ¿Quién lo sabe? Para sentirse más alto. ¡No! Pero gracias por... Me he subido a mi mesa para recordarme que debemos mirar constantemente las cosas de un modo diferente.
El mundo se ve distinto desde aquí arriba. Si no me creen, vengan a comprobarlo. ¿Vamos? Venga. Cuando ustedes crean que saben algo, deben mirarlo de un modo distinto. Aunque pueda parecer tonto o equivocado, deben intentarlo. Cuando lean, no consideren solo lo que piensa el autor. Consideren lo que piensan ustedes. Muchachos, deben luchar por encontrar...